Saúde. Sigo aquí en Galicia intentando buscar ao meu fillo, José. José Antonio, soy tu viejo. Mirei por internet onde podía topar a José. E, bueno, topeime con unha cousa que verdaderamente, pois, doeme. Realmente doeme. Nada máis e nada menos que ver o meu amigo Chewaka, Chewi, facendo un anuncio un pouco daquela maneira, bichelo. Chewi, por favor, o que é a pobreza? Non sei cada un que faja o que queira, pero bueno, eu que sei. Non somos amigos de fai tempo. Somos amigos de fai tempo, ainda que non a sabades, efectivamente, somos amigos de fai tempo, en secreto. Pero Chewi, non sei, eu nunca faría iso, non sei, non me vexo eu de esponsos, de cascos, de moto, non me vexo. E bueno, que nunca faja o que queira. Chewi, se me estás vendo dende aquí, un abrazo.